Sí, son eles, o rei Afonso VII, a súa nai Dona Urraca e o bispo Gozalo, personaxes sendeiros da historia de Mondoñedo, e que esta fin de semana rememoraron o seu pasado glorioso con motivo da celebración da 26ª edición do Mercado Medieval, unha cita consolidada no verán mindoniense que acolle cada ano a milleiros de persoas. É un evento moi consolidado, pero a singularidade de Mondoñedo aínda ten a capacidade tamén de innovar. Eu creo que as actividades deste ano, o torneo medieval, as actividades de animación, seguindo conservando o lugar que merecen todas aquelas actividades que fan as asociacións de Mondoñedo, a boda medieval, a inauguración do Benres, bueno, en definitiva, combinando todo aquilo que leva 26 anos celebrándose de unha maneira absolutamente respetuosa co espírito do voluntariado e innovando pois, con empresas profesionais do mundo da animación medieval, creo que cada ano vamos a máis. Tanto que moitos non queren marchar ás súas terras de orixe, Ceuta. Estoy flipando, estamos alucinando y yo no me quiero ir de aquí. me encanta el norte, me encanta, es la primera vez que veníamos y es alucinante. Y esto, bueno, esto es espectacular, ya esto es otro mundo. Me encantaría vivir en este mundo, vamos, en esta vida, hubiera retrocedido. Muy bien, muy contento. Esto es una gozada, una maravilla, y merece la pena venir hasta de donde viene uno, del centro de la península. Y esto es una gozada, ¿eh? Para pasar el día entero disfrutando e pasándolo bien. E moitos outros repiten cada ano ou durante os días de mercado. Xa estivemos onta noite, e comparado con outras non hai golferías, había moitísima xente, críos, de todo, pero moi ben, moi ben. Pois me ha gustado porque vine ayer e he vuelto hoy, entonces me gustou. Os visitantes puideron gozar coas dúcias de actividades programadas para esta edición, baixo a atenta mirada, iso sí, da catedral, que fixo tamén soar as súas campás, a Petra e a Paula. Esta concreto a Paula, falase de que xa en 1508 había unha Paula, esta é máis reciente, de 1885, pero temos outra campana que sí que tocaba, que debía ser, está calculada sobre 1381, seguramente seña máis antigo de Galicia. Palilleiras, fiandeiras, canteiros e outros artesáns amosaron os seus oficios no mercado. Difícil non, pero é interesante e entretenido. Por lo menos esta xente ve como se facían as cousas antes, que esta catedral non naceu aquí. Sí, aparte de ambientar, de que é moi bonito todo, ve xente traballando, pero habrá xente que se conciencie e decir, jo, pois hai xente que pelea polo tradicional e que quere poñer en valor a nosa cultura. Pues pareceme que é un invento que había antiguamente e que non sei de onde sacaban as ideas, porque todavía hoy non las sacarían igual. Sí, porque se recordan os tempos antigos que tú non viviches, pero que se contaron teus pais e teus abuelos. O Mercado Medieval de Mondoñedo inclúe novidades cada edición para mellorar as súas actividades. Este ano, ademais da implicación das asociacións da cidade, a organización reforzouse con empresas de animación especializadas. Está acusada de bruxería, entón temos que coidar polo ben do mercado. Estamos de paso de caras a terras de Castela, entón paramos nesta noble vila a facer un descanso e aproveitar o mercado. E de paso, entreter as xentes e coidar que a bruxa non se escape nesta vila. É verdade o que di? Non é certo, eu non sei ninguna bruxa. Os cetreiros provocaron máis dunha exclamación durante as súas exhibicións. Bien, pero me daba miedo por se caía, si lo volvería a hacer. A moda tamén é un dos atractivos do mercado medieval. Moda da época, iso sí. Tentamos vir meternos de cheo xa na festa tamén ataviados, que ademais a roupa do medievo é moi cómoda e senta moi ben, a verdad. Sobre todo cando se locen en lugares cunha tradición e unha historia tan determinantes como as rúas de Mondoñedo. Será a pasión.